Onde naceches? En Vilar, Cuntis, Vilar. O millo e o centeo servíanos para facer o pan. O trigo era só para pan de trigo, era só para certas ocasións, tampouco non era para comer todos os días, claro. E as patacas tamén, non había a abundancia que hai agora, pero, bueno, tampouco tiñamos caprichos de dicir quero comer desto ou quero comer do outro, tiñas que comer do que había. Na Navidad comías uns figos, uns cacahuetes, unhas pastilliñas como de onzas de chocolate e de turrón. E carneiro, ou año. Años vendíanse. Anda! Non. Os años como os nosos ahora. Esos eran para levar á feira e venderlos, que yo mellor daban 1000 pesetas. Había algunha cousa que te costaba conseguir de comida? Sí, aceite. O aceite era o máis caro. Vos xa tiñades agua na casa, non? Ou non? No, Non, ainda non, ainda tiñades que ir a buscar. Ainda E onde ibades a buscala? oi, moi longe, unha fonte. E quen iba a buscala? Ai, Depende do día? Depende do día, miña nai, miña abuela, e nós que éramos rapazas tamén íbamos co caldeiro na man. Como vos duchabades? Se había ducha? Non había ducha porque non tiñamos agua corriente, cantábamos a agua na cociña de ferro, que era con leña, e despois bañábamos nunha bañera de zinc ou de plástico. A roupa daquela facían as costureiras. Tiña a costureira a casa e con vestidos que non usaban volvían a facer outro vestido. Arreglábanse. Nós desfacíano, a mesma tela, volvían só a facer. E usaba de remedios naturales, tradicionales? Bueno, había así, se che tiñes unha infección de algo, pois agarrábanse unhas ervas, follas de arcolito, chopo, árnica, malvas, e cocías eso todo e puñase nun trapiño e puñase encima onde tiñas a infección e aliviaba eso. Quen sabía de plantas medicinais? Sabían os maiores, que eran os que sabían, viñan dunha generación a outra. Tiñades libros? Tiñamos, pero antes os libros, xa tiñamos un libro así, cando éramos xa máis maiores, un libro gordo para todo o que tiña logo geografía, tiña matemáticas, pero non é como agora, que son varios, un libro para cada cousa. Antes non, cando éramos pequenos chamaban o silabario, o catón, que xa era máis grande, e despois xa tiñamos eses libros que eran unha enseñanza moi diferente a da hora. Donde escribíades? Na pizarra? Nunha pizarra e máis en libreta. Bueno, en colegio había un encerado. Escribíamos na pizarra e máis tiñamos libreta que escribíamos con tinta e con plumas. Chamaban plumas. E nadie iba a estudiar daquela, cando eu tiña 14 anos. Dos que eran como dos que eran así do meu tempo, vaya,
por aquí, por outros sitios iban, pero así esta xente da aldea non era como no pueblo, que máis cerca, escolas, colegios, para ir aquí e ali máis cerca, pero nas aldeas eran moi lexos. Como vos divertíades? Oi, e pasábamos mellor que agora. Xuntábamos aí a xogar un grupo de chicos e chicas, facíamos xogos, xogábamos a agachadela, habíamos a xogar ya a billarda, cun pau e un pauciño pequeno, e tirábamosla a máis a lexos, e despois había que contar co pau, 25 paus, e se volvías a botar. E despois tamén xogábamos a ruleta, o caldeirón, cunha ronchiña, saltando encima dun pé. E a peletra, con 5 pedriñas, xogábamos así, puñámonos sentados no suelo, e xogábamos así, con pedriñas. Tíamos a radio, e oíamos novelas, telenovelas e cosas desas. A radio usaba dela moito, non? Sí, claro, porque era a única cosa que tiñamos, a radio, a música. E para ir a Pontevedra tiñades que ir andando, non? Cando eu acordo a ir a Pontevedra a andar, e máis a ir en carrillo. Cabalo en carrillo. Pero xa acordo o autobús. Había de Cambados a Pontevedra e outro de Villa García a Pontevedra. E o médico? O médico tamén íbamos, pero claro, había que ir a andar. Non era como agora que colles o coche, marchas no coche, non, había que ir a andar. E calquera emergencia? Calquera emergencia había que ir igual, pero claro, había un rabiando porque non había carretera para ir ao coche, non había ni o coche ni a carretera. Cando eu era esta carretera xa eu fun cavar ela, cavar ela, que non había, non viña así as palas como agora que ven a pala e xa derrumba todo por arriba, derbanca xa todo, non, cavando e con os carretillos carrexando a terra, para botar alá onde che mandaran. Como, fixaste ti a carretera? Eu non fui, eu fui traballar a carretera. Eu fui traballar a ela, que non a fixen eu, fui traballar a ela. Eu máis as que eran como a min. Era unha veiga? A carretera esta, porque abaixo era, claro que era unha veiga. E iban acabando e botando co carretillo, ves o carretillo que temos aí? Pois así é, botar terra, mandábanos a botar ali, ou al vianto, onde fora, ir acabando e botando coa carreta. Así, mesmo. Logo vivías no medio das veigas? Sí, vivíase do campo nomais.